Moi boas, María. Vamos a intentar explicar como poderías facer para utilizar no libro interactivo esa tarefa que fixeches en Lumi. Eu o faría do seguinte xeito. Hai varias opcións, vale? Pero unha podería ser esta e vouche explicar varias tamén. Eh, Teño unha tarefa eu aquí creada de verdadeiro ou falso. Está feita en Lumi e aquí teño un curso de proba pois na miña aula virtual do meu centro. Vale, engado unha actividade ou tarefa e teño dúas posibilidades. Podo utilizar a icona negra ou a icona azul. Vou empezar coa negra. Entón, como quero subir unha tarefa, doulle a subir, busco o arquivo en cuestión, que eu teño aquí, verdadeiro ou falso, e doulle a usar. Agardo un pouco a que suba, xa está guardada, o sea, xa está, perdón, subida, ainda non está guardada, voulle dar a guardar agora, e entón eu o darlle a guardar o cambios e regresar ao curso, pois tería aquí a miña tarifa de verdadeiro ou falso. Vouna abrir nunha pestaña nova, a teño aquí aberta, e vou a editar a configuración. Por que? Porque me vou vir ao curso e vou abrir outra actividade, coa icona negra tamén, de libro interactivo. Abro un libro interactivo, voulle titular igual así, libro interactivo, e eu podo vir a esta actividade que xa teño subida e simplemente dándolle a copiar e indo logo ao meu libro, darlle aquí onde pon pegar, sí? Me copia a actividade tal cual. Entón, a actividade que eu tiña feito en Lumi, a subo a aula virtual e copio e pego. Eso por un lado. Ollo o copiar e pegar, porque si copias e pegas aquí arriba, aquí estás cambiando o libro interactivo. Entonces te cargaríaste o libro interactivo completo pola actividade de, de verdadeiro ou falso, vale? Tes que ter cuidado de non ya darlle a pegar e reemplazar na parte de arriba, sino dentro dunha páxina onde estés metendo vamos, as tarefas correspondentes. Si eu lle dou aquí a guardar e regresar ao curso, aparecería o libro interactivo e dentro do libro interactivo, se o abro, apareceríame pois a de verdadeiro e falso. Eso é unha posibilidade. Outra posibilidade, utilizar a icona azul. É dicir, engado un recurso, pincho na icona azul, verdadeiro ou falso, vou chamar así, e busco o arquivo. Bueno, aquí o podo arrastrar, eu creo. Exactamente. Doulle a subir e tería, pois, esa subida tamén coa icona de cor azul. Podo facer o mesmo, Podo abrila, edito, a ver se me deixa, efectivamente, edito, bueno, pero claro, non o podería editar por aquí. Ahora explícoche donde poderíamos editala sin vir por aquí, porque aquí non me deixa editala. Vale, outra posibilidade que tes, sí, é subir a actividade ao noso banco de recursos. Eu estou aquí no curso e se busco na parte izquierda, no menú da esquerda, vamos a ver, aquí onde pon páginas del sitio, vas a ter o banco de contidos, banco de contenido. Ti aquí podes elaborar calquer tipo de actividade H5P, vale? Dándolle a engadir, podes elaborar calquer actividade H5P. Estas actividades van a estar asociadas a ese curso, pero ti vas a poder moverte dun curso a outro para coller as actividades dun curso a outro. Despois fago o exemplo. Si quero subir unha actividade a este banco de contidos, que igual é unha forma cómoda de ter as cousas guardadas, como me comentabas ti, daslle aquí a subir, buscas a actividade que eu a teño por aquí, a arrastras e a subes. Aquí sí que xa che vai deixar editala, daste conta? Podes, bueno, descargala, renomeala, cambiarlle o nome, todas estas historias.
e vaiche deixar tamén editala. Se a editas, podes facelo de copiar e pegar no outro lado. Se eu copio e me veño aquí a donde está o libro, de novo, aquí está, libro interactivo, e o edito, veño, engado a outra páxina para que vexas que é unha páxina distinta e doulle a pegar e me volve a copiar o que acabo de copiar, que é a pregunta de verdadeiro ou falso. Vale? Voulle dar aquí a guardar os cambios. Entón, no banco de contidos, agora xa lle vou dar a cancelar porque xa está guardada, no banco de contidos ti podes subir tarefas. Fíxate, se eu pincho aquí no banco de contidos, podo subir tarefas e vaime quedar aí almacenada. Que é importante? Se ti subes moitas tarefas ao banco de contidos, é importante que o nome que lle poñas sexa claro. Vale? Porque se faz, por exemplo, como fixen agora e lle pos verdadeiro ou falso, non sabes cal é o contido desa tarefa. É dicir, ti sabes que é unha tarefa de verdadeiro ou falso, pero non sabes de que vai. Terías que abrila, sí, que abre simplemente dándolle un clic, e mirala e despois decir, vale, esta me sirve ou esta non. Vale, entonces, un sitio onde podes ir almacenando esas tarefas que fas en Lumi é aquí. Outro, directamente xa as creas aquí dándolle a engadir. Aquí tes todas as tarefas H5P. Se lle das a engadir no banco de contidos, pois vanche quedar aí almacenadas. Ese banco de contidos está asociado ao teu curso, E se fas unha copia de seguridade, unha das cousas que che preguntan na copia de seguridade é si queres facer a copia de seguridade do banco de contidos. Entonces, lémbrate de marcala. Mira, a copia de seguridade, por si acaso, digoche onde está. Si vimos aquí a reutilización do curso e damos a copia de seguridade, a ver onde está. Déixame buscar. Mira, aquí é o banco de preguntas e en algún lado tamén está aquí. Incluir o contido do banco de contenidos. Isto por defecto xa aparece marcado, pero bueno, verifica que aparezca marcado. Vale? Eso si queres facer unha copia de seguridade. Ben, agora, como podo facer para coller esa tarefa que teño no banco de contidos ou esta tarefa que teño aquí no meu curso de verdadeiro ou falso, utilizando a icona negra, pasalo a outro curso? Bueno, pois, por exemplo, primeiro vamos facer co banco de contidos. Moi sinxelo. Eu me vou ir a outro curso que teño por aquí, por exemplo, este. E por aquí vou engadir unha actividade ou recurso. Se quero utilizar o banco de contidos, vou ter que utilizar a icona azul, que está por aquí. Ben, exemplo de verdadeiro ou falso. E cando lle dou aquí a engadir, cando quero engadir o arquivo H5P, en vez de seleccionar o arquivo, vou donde pon banco de contenido. Aquí, o primeiro banco de contido é o que che sae no propio curso onde ti queres facer esa copia. Que, claro, como o curso non hai nada, pois está vacío. Pero, se te fixas aquí, está a navegación da túa aula virtual. É dicir, eu, por exemplo, na miña aula virtual, na categoría Misceláneos, no curso 24-25, teño estes cursos. E neste curso de proba, é dicir, ti tes que saber como chegar a él, pero igual que tes que saber como chegar a él para entrar nese curso na túa aula virtual. Entonces, ti pinchas aquí no curso de proba de Óscar e aquí estou entrando no banco de contidos do curso que lle chamei curso de proba e que como é meu, como eu son profesor, podo acceder a él. Si non eres profesora, non vas a poder acceder ao resto de bancos de contidos. Si eres profesora, sí. Simplemente señalas, marcas a actividade en cuestión, damos a seleccionar e xa lle damos a guardar e regresar ao curso e aí estaría subida esta tarefa, sí, que foi a que eu subín o outro curso. Entonces, esta sería a forma utilizando o banco de contidos. Agora, imagínate que eu quero tamén aprender como se fai para pasar esta tarefa que teño neste curso a este curso de aquí. Bueno, pois moi sinxelo tamén. Eu recomendoche que teñas activado un bloque. Vamos a ver.
engadimos este bloque que se chama bolsa de recursos. Ti tes que engadilo nos dous cursos, é dicir, eu estou no curso de proba, teño que activar edición, porque se desactivo edición non me aparece o de engadir bloques. Activo edición e baixo, doulle a engadir un bloque e engado o que se chama a bolsa de recursos. Vale. Cando engado a bolsa de recursos, se te fixas, aparece aquí en cada tarefa e en cada tema esta especie de bolsa da cesta da compra. Daste conta? En cada tema e en cada actividade que teñes. Eso por un lado. Vou a outro curso e fago o mesmo. Activo a edición, perdón. Bueno, está activada xa. E engado a bolsa de recursos. Entonces me van sair, pois igual que antes, esa bolsa da compra, vale? Ben, veño por aquí e digo, que quero copiar? Quero copiar isto e isto, vou copiar estes dous. Bueno, pois veño aquí a este de verdadeiro ou falso e doulle aquí a bolsa esta, me pregunta se eu quero copiar ou confirmo, xa está, bueno, estáse copiando, e, bueno, mentres ele pensa, vou ao libro interactivo e tamén voulle dar a súa cestiña e voulle dar a confirmar para copiar. Estáse copiando, a ver se se copiou ou non. Está en ello, agora mesmo. Este conta que está aquí traballando, eso que está pensando. Pauso un momento o vídeo para que non sexa isto moi longo. Retomo o vídeo, despois de esperar un bo anaco. Non sei se é que hoxe está dando problemas a aula virtual, porque mira, se eu lle dou a bolsa esta de recursos no H5P de cor negro, quédaseme pensando aí e non dá acabado. Sin embargo, si eu lle dou a outra, a este, por exemplo, de cor azul, doulle a bolsa de recursos e confirmo, ves que o copia moi rápido. Eso é o normal, o normal é que o copie moi rápido. Entón, vouche poñer o exemplo co H5P azul, isto co negro ten que funcionar, non sei que se é que hoxe está dando algún problema, pero en principio funciona con calquer actividade de Moodle, é dicir, tío que estás, cando metes na túa bolsa, é como se a meteras nunha bolsa para levar ao outro lado. De feito, aquí, na parte esquerda, aparecen pois as copias de cousas que fun facendo eu e ao final de todo aparecerían aí as copias en este caso, do H5P de verdadeiro azul. Entón, se eu me vou a outro curso coa bolsa de recursos xa engadida e me veño ao final, me aparece pois o que acabo de copiar. Voulle dar a actualizar. Isto é porque non actualicei. Vamos a ver. Aí me aparecen eses H5Ps azul. Entón, simplemente, lle dou a copiar o H5P en cuestión e me pregunta, ¿dónde o queres meter? Bueno, pois, ves que me está preguntando se o quero meter aquí ou se o quero meter aquí. Me aparece un sitio por unidade. Isto sería no tema 5. Si no tema 6 estaría ao final tamén, no tema 7 ao final. Se eu o quero meter ao final de todo, pois é no último tema, pincho aquí nesta flecha, copiar aquí, e entón vai no copiar en cuestión de nada. Aí está. Eso é unha forma para pasar unha tarefa dun sitio a outro. Da igual que sexa un H5P e debería funcionar tamén coa negra, non sei por que hoxe non funciona, ou calquera outra tarefa, ou a bolsa de recursos. Entonces, ti tes dúas posibilidades para copiar tarefas dun curso a outro, ou ben a través do banco de contidos accedendo a él, si é teu, ou ben a través da bolsa de recursos. Bueno, pois agardo que isto sirva para que aclarar a túa dúbida. Veña, un saudiño.